Novembro en Galicia sempre foi o mes por excelencia para a matanza do porco. Coa chegada do frío era o momento idóneo para encher as nosas arcas con toda a carne dos quiros, chourizos, lacón, unto, zorza. Pero agora parece que estas provisións de comida terán que esperar, xa que a matanza atrásase cada vez máis polas temperaturas impropias deste mes. É que se o frío non chega, a carne pode estragarse, non curarse ben e mesmo poden aparecer bacterias pola calor e a humidade. Xa o pasado ano houbo quen esperou meses, adiándose ata o 80% das matanzas ao mes de xaneiro. Se esta situación se mantén no tempo, estaría en risco toda unha tradición. É que antigamente as matanzas eran festas onde se xuntaban a familia enteira e os veciños da contorna e preparábase unha boa comilona para celebralo, a xanta da matanza. Nela collíanse forzas para ir ao día seguinte despezar e mentres houbera algo de comer e beber, a troula seguía, xa que aínda quedaba embutir. E vai salindo a forza para diante enchéndose a tripa. Na actualidade o máis común é que se compre un porco preto da tempada de matanza, pero daquela abundaban os leitóns que se adquirían para engordar nas cuadras ata que chegara o momento do seu San Martiño, que só se adiaba se o porco aínda non estaba ben cebado. Hoxe é a climatoloxía a que decide cando ao porco lle chega o seu San Martiño. Ai, Dios mío, que este tempo vai nos cambiar ata o refraneiro. A ver, Belén, atopaste nas Nogais, aí teñen todo preparado, pero de momento de matanza nada, non? Efectivamente, Rocío, de momento de matanza nada con todo o que eso implica, porque claro, estades vendo aí os porquiños que xa están cebados, non se poden aínda matar polas temperaturas, eso que implica. Amadora, que tal? Moi bons días. Que hai riscos para os porcos. Pois sí, claro, é que se mata con moito calor pódese perder toda a carne. Sobre todo cousa de botelos e xamóis e esa cousa gorda, pódese perder. Porque ahora aquí nas Nogais hai sobre 11 grados, e cantos grados debería haber para poder matar os porcos? Home, prevén ser 2, 3, 4, e chega ben, porque se é demasiado frío tampouco non é ben. Claro, ten que ser aí claro, ten que ser a cousa un pouco regulada, pero bueno, normalmente que faga frío, yala. Claro, e non dá chegado ese frío. Tesme contado que antes, igual polo día de Santos, xa se mataba. O sea, que se nota moito ese cambio de temperatura agora, que non chega os grados, non? Pois sí, a verdade é que sí, que xa se mataba por Santos ou incluso algo antes xa. Algo antes xa. Sí, incluso claro, algo antes. o que me contabas antes, os porcos están xa cebados, e que pode pasar se non se matan xa? Home, pois que poden morrer, sobre todo que che poden morrer, e desde que estéis cebados non hai que estar esperando moitas músicas, pero claro, agora a verdade é que hai que esperalas. Claro, hai que esperales. Isto xa lle pasou, xa lle morriu un cocho por isto, non? Amadora, contame. Sí, pois a verdade é que sí, botámolos fora, porque botámolos fora moitas veces. Botámolos fora e deulle un infarto e adiós, ao momento. E ademais, cantos máis días pasen, máis comen e máis tempo, claro, hai que gastar máis cartos en que coman. Home, claro. E sobre todo se hai bastantes, peor ainda. Moi ben, Amadora, moitas gracias. Pois, compañeiro, xa vedes, non dá chegado o frío, vou despedir cun refrán que vou eu así cambiar un pouquiño, que é: polo San Martiño mata o porco, proba o viño, pero se hai fresquiño.